A día de hoxe, ninguén dubida que os continuos ataques aos dereitos das traballadoras e dos traballadores non remataron nen rematan coa aprobación das sucesivas contrarreformas laborais. Non remataron nen rematan coa aprobación no seu día da reforma do sistema público das pensións, coa aprobación da reforma laboral, coa aprobación da reforma da negociación colectiva, etc. etc. A precarización das reformas laborais nas distintas empresas, no día a día, nos distintos centros de traballo, ten múltiples formas. E unha delas é a que leva anos utilizando a falsa cooperativa de traballo asociado Servicarne, colocando só na planta de Frigolouro no Porriño, pertencente ao Grupo Coren, máis de 250 traballadores e traballadoras na súa condición de falsos autónomos, con unhas condicións laborais que se resumen nunha única palabra: esclavitude. Ni un só dereito laboral recoñecido para este colectivo, nin o recoñecemento do salario mínimo, nin o recoñecemento de un só permiso retribuído, nin o recoñecemento ao seu dereito lexítimo das vacacións, nin o recoñecemento do dereito ao establecemento dun horario, nin dunha xornada organizada, nin o recoñecemento á utilización de ningún tipo de prevención contra os riscos laborais. Nada de nada. Só esclavitude. Só esclavitude para que siga amasando beneficios o Grupo Coren, única e exclusivamente con esa finalidade. Pero afortunadamente, o persoal que está nesta situación, dende principios do ano 2016, tomou partido. Tomou partido organizándose na CIGA para emprenderen a súa particular loita pola dignificación das súas condicións laborais, coa convocatoria de mobilizacións tanto no Porriño como en Ourense, plantándolle cara ao Grupo Coren, e coa presentación de máis de 100 denuncias nas distintas inspeccións de traballo. E afortunadamente, a día de hoxe, podemos decir que valeu a pena, porque a día de hoxe a Dirección Especial da Inspección de Traballo ven de concluir con que efectivamente hai fraude na contratación, ven de concluir con que efectivamente eses falsos e falsas autónomas deben de ser incorporados ao cadro de persoal das empresas nas que prestan servizos, que efectivamente teñen que pasar ao réxime xeral da Seguridade Social e que efectivamente cumpre devolverlle a todo este colectivo as cuotas de autónomas pagadas nos últimos 4 anos. Esta loita non rematou, nin rematou, nin foi fácil. Faltaban e faltan aliados, sobraban e sobran enemigos. En fronte desta loita, non só tropezamos co Grupo Coren e con Servicarne, a falsa cooperativa, senón que tamén tropezamos, e teño que decilo claro, cos falsos sindicatos estatais, comendo da manda patronal, enfrentándose aos delegados da CIGA por convocar unha folga na defensa das súas condicións de traballo. Este é o triste e lamentable papel das organizacións sindicais de ámbito estatal, por moito que unha vez coñecida a resolución da Inspección de Traballo, corran e cacarexen nos medios de comunicación a súa preocupación por este colectivo. Non presentaron ningunha puñetera denuncia para denunciar esta situación. Foron denuncias e mobilizacións xestionadas en exclusiva por este sindicato, pola CIGA, exclusivamente. Decíavos ao principio que moitas son as formas nas que se revisten os distintos ataques aos dereitos das traballadoras e dos traballadores. E, sen dúbida, unha desas formas tamén é o continuo intento do goberno, da patronal, contando coa complicidade outra vez máis das organizacións estatais, en querernos convencer
de que xa estamos no camiño da recuperación económica. É un insulto á clase obreira pretender convencernos disto, porque non é certo que recuperáramos o salario, porque non é certo que recuperáramos emprego, porque non é certo que se recuperara o tecido industrial destruído na nosa nación, facéndose valer da reforma laboral aprobada polo Partido Popular no ano 2012. Falaremos de que hai recuperación económica cando se nos devolvan os dereitos roubados á clase obreira. E esa recuperación empeza necesariamente pola derrogación das continuas contrarreformas laborais. É certo que convocamos unha folga xeral para exixir esa derrogación e é certo que, lamentablemente, convocámola en solitario. Mas o feito de que a CIGA convoque esa folga en solitario non pode ser un problema para nós, porque non é un problema para nós. Ten que ser e vai a ser un problema para as organizacións que non convocan esa folga xeral. Vai a ser un problema. Vai a ser un problema para os tontos útiles que unha vez máis se colocan de costas aos intereses da clase traballadora. Son eles os que teñen que explicar por que non van a folga, porque a nós, lamentablemente, sobrannos razóns para convocala. Son eles os que deben explicar por que asinaron a reforma das pensións no ano 2011. Son eles os que deben explicar por que levan anos asinando co goberno e coa patronal os pactos de contención salarial. Son eles os que teñen que explicar por que non se sumaron á folga do colectivo de traballadores e traballadoras de Servicarne. Son eles os que teñen que explicar por que no día de hoxe nin no día de mañán se suman á folga dos compañeiros e compañeiras do sector de ambulancias. Señores, compañeiras e compañeiros, nada novo no proceder de estes estómagos agradecidos. Mais, nós miremos para o noso. Remato expresando o meu desexo de que saiamos de esta asamblea cargadas de forza, cargadas de ánimo e cargadas de ilusión para afrontar a convocatoria da folga xeral do día 19 de xuño. Unha folga xeral que xa é un éxito desde o momento en que a CIGA ten o atrevemento de sair con esta convocatoria, porque facémolo co convencimento de que estamos facendo o que é absolutamente necesario para os intereses do conxunto da clase obreira. Ánimo, forza e avante coa folga xeral.